Cando van os mariñeros pro mar, non te aflixas, Marusiña, porque cada noite o claro luar regresará. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar un latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar un latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que virán as iñas. Vense brancas ala lonxe voar, tres gavotas nun outeiro, Marusiña lonxe a lanchas está, dos mariñeiros do seito. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, pero o corazón de los suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, pero o corazón de los suspirar o latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que virán as iñas. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de los suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de los suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán. Amigos e amigas de Teatro Ceotes, veciños, quero vos mostrar o noso agradecemento pola vosa presencia aquí hoxe, pero moi particularmente ao autor do libro, San Francisco García, que nos ofreceu xeneroso este material para publicar, que constitúe a nosa cuarta publicación, desde que a primeira de Gonzalo Armán, a que seguiu a miña propia de Miños de Outes, e anterior a esta, os versos de Nicolás Añón. E agora chegamos, creo que con un volumen máis mellor presentado, máis voluminoso, pero a súa importancia radica no seu contido, un contido precioso. E non me refiro ás fotografías como esta da portada, auténticas preciosidades, nin ao lenguaxe florido do autor que non usa, é máis directo. Pero se me refiro á historia que recolle. Unha historia, 100 anos de historia, meticulosamente recolleita, pacientemente, que nos ofreceu ahora aquí, se digo, xeneroso como ele, sen pedir nada a cambio. Ele, sí, con todos conocedes, de aquí é sindicalista, dedícase a defender os traballadores
máis humildes, máis indefensos. Pero antes que sindicalista, eso foi Xac Maior, é de Outes. Naceu aquí e, como todos, non? Mais ou menos, amamos a cada unha a terra onde naceu. Pero hai outros, reducido grupo, que dedican a súa vida. Uns a administrala, a arranxar problemas, outros a cultura. E, neste sentido, xa ten unha longa trayectoria desde que fora presidente de Gestión Cultural Escarabello, que claro, de Outes nos consideramos herdeiros. Ese amor por Outes, por súa xente, vai se ver reflexado neste libro e en toda a súa obra, desde o primeiro libro de poesía hasta o que escribeu comigo Efemérides de Outes, e todos os artigos que ven publicando na nosa revista desde o seu nacemento referidos a precisamente a historia de Outes. Para non prolongar excesivamente este acto, vamos a tirar unhas palabras en Gucho Campos por todo o prólogo deste libro e despois vos deixamos con o contento. Gracias, de novo. Boa tarde, saúdo, repetir os saúdos de Xoán Mariño. A minha intervención vou explicar por que empeza así. Cando me invitaron a facer a presentación deste libro, tanto a que consta escrita no libro como a que eu vou facer aquí, o primeiro que se me ocorreu foi facer unha referencia á actividade esa, que vos vou ler textualmente porque non quero saltarme absolutamente nada. E di así: a fecunda actividade investigadora e divulgadora de Xoán, de Francisco García Suárez, no campo da historia, traballando sobre a vida material, cultural, social e política, en certo modo religiosa, de Outes faise merecente dun recoñecemento. Mellor dito, ademais dese recoñecemento, tamén debe ser de agradecemento porque 100 anos de historia de Outes, 1880-1980, é un documento de gran importancia, un libro absolutamente fundamental e un piar dunha enorme carga simbólica que nos permite recuperar a memoria colectiva. Non deixemos que os soños desaparezan sobre o que foron os nosos predecesores. É o que somos no presente. Loitemos pola conservación da memoria, tendo sempre presente que a cada xeración correspondelle a súa función en todo o vivir histórico. Escribir un libro, esta é a introdución que vos din, escribir un libro como que estamos a presentar hoxe, xorde como resultado dunha necesidade vital e lexítima, porque se dispón de información compilada ao longo do tempo, que supón un esforzo considerable, e porque esta información susténtase nos coñecementos pertinentes. Pero teño que dicir que tampouco é unha tarefa doada para calquera, porque require sentir fascinación por mergullarse en arquivos públicos e privados, visitar hemerotecas, estudar testemunhas, acudir á memoria dos maiores na procura dos seus coñecementos e experiencias e saber diferenciar entre o grau e a palla, é dicir, entre o que convén para a obra e o que non. Todo isto son requisitos que cumpriu extraordinariamente con lucidez San Mariño. San Francisco, e que de San Bailos dos Sans. San cumpriu os requisitos que antes vos dicía e hoxe celebrámoslo poñendo a disposición de todo o pobo de Outes 100 anos da súa historia que nos revelan moitos aconteceres, nalgúns casos sorprendentes, que son froito do seu labor altruista e do seu dinamismo. Proba do seu dinamismo e do seu labor altruismo
Temos as publicacións de Fuxida do Sorpor e 12 poemas, efemérides de outros, co compañeiro San Mariño, e no ano 2008 a carpintería de Ribeira e os esteleiros de Outras. Nos momentos en que tanto se escoita a palabra conciliación, pola súa falla en moitos casos de vida cotidiana, compre salientar que San foi quen de conciliar a súa intensa vida laboral ateigada de compromisos coa atención á familia e coas actividades culturais e asociativas e incluso coas sindicais. A exposición e explicación dos feitos acaecidos en Outes desde 1880 a 1990 precisaba dunha forma e dunha estrutura que o autor matinou deseñando deste xeito. Primeiro, unha introducción, logo a exposición dos sucesos e acontecementos protagonizados por persoas reais, mas esas persoas non actuaron porque sí, senón por razóns e circunstancias sociopolíticas da época en que lles tocou vivir. Porque o que se cedeu en Galicia e o que sucedeu sobre todo en España serve de contexto para entender todo o que aquí sucede. E, desde logo, todos estes acontecementos do Estado de galegos marcaron as pautas de comportamentos dos protagonistas ou autores desta etapa histórica ao mesmo tempo que nos favorecen a comprensión dos seus feitos e actuacións. Remato, xa para non estenderme demasiado, parabéns, Joan, recoñecemento a Terra de Outes pola súa iniciativa e moitas gracias ao público presente pola súa asistencia a este acto de recoñecemento a un dos fillos deste concello. Moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas. Bo día. E gracias pola vosa asistencia. Eu, os agradecementos teño que dar o seu, non eles a mí. A Asociación Cultural Terra de Outes, porque se é certo que eu fago isto turistamente, tamén eles fago propio. Moi especialmente ao empeño que puso o seu presidente, San Mariño, cal dixeso, que continue durante moitos anos e aí vai ter o meu apoio incondicional en todo aquilo que sexa posible para que o proxecto de Terra de Outes previva moitos anos ao tempo. Non quero tampouco olvidarme de outra persoa que traballou tamén un traballo que non se ve, un traballo de corrección lingüística, un traballo tedioso, aburrido, o amigo e poeta tamén de aquí de Outes, Ramón Blanco. E, por suposto, a Mingucho, que tuve a honra de contar con él para o prólogo do libro. A miña afición á historia é de hai moitos anos e ben dada por unha das persoas aquí presentes tamén no seu momento, a miña esquerda, San Mariño, un deles, como moitos outros que houve aquí na comarca, que as súas publicacións que fixeron no seu día meteronme na cabeza de que efectivamente Outes tiña a súa historia, pasa que non estaba tratada, estaba mirada así por enriba por algúns autores e, bueno, de alguma maneira meteron ese bicho no corpo, non? Eu reconozco que ás veces cando estás mirando documentos ou cando faz alguna entrevista ou unha cosa destas, se crea como unha especie de vicio que che leva a ir máis alá, non? E é como unha especie de bola de neve, hasta que sale, pois, ao largo de moitos anos foron soltando precisamente esta documentación, bueno, logo, como dicía Mingucho, pois, investigación en arquivos públicos e privados con testemunhas fundamentales. Tuve unha ocasión de falar con moitas persoas que amablemente prestaron o seu testimonio para a confección de ali onde non había a mellor documentación suficiente, pois expoñer aquelas vivencias que tuve.
Bueno, para ilustrar un pouco o sentido deste libro, eu permitinme a licencia de facer un pequeno videoclip, que vai ser un resumen do que ides saber no libro, resumen, evidentemente moi resumido, a la redundancia, e tamén comprobaredes como o destino castigou con dura man as miñas habilidades audiovisuais, pero bueno, como non iba nominado para os Goya ni nada, non me preocupa. Despois, ao final, fareivos un comentario respecto do vídeo. Esperemos que entendades algo, e se podemos apagar a luz, estupendo.
Bueno, sabedes que había motivos para que non fora nominado para os Goya, non? Un deles foi a presencia dun águia que, como podestes observar, se les contan, non é unha águia imperial, non sequera é unha águia negra, nin ibérica, é unha águia americana, pero foi o único gif animado aceitado que atopei para poñer e, polo menos, tapou o buraco. Eu neste traballo tamén quero que sepades, non pretendo en absoluto xulgar ningún tipo de actitude, ningún tipo de comportamento, nin colectivo, nin individual, porque, como me dixo Vingucho, cada un actúa según as circunstancias. É dicir, o mundo sabe que os comportamentos das persoas veñen dados moitas veces polo entorno político, social, do momento, non? Se non houbera movimento hippie, por poñer un exemplo, pois non habría hippies, as cousas como son. Que quero dicir con isto? Pois que atoparedes secuencias, episodios, ás veces desagradables, tristes,
hai de todo, o libro non fala única exclusivamente de política, senón que fai semblanzas no aspecto tamén social, económico, non? E cultural. A historia deste concello non difire en absoluto de ningún outro concello, eu creo que de Galiza, e se me atrevo a dicir prácticamente que do Estado. Iníciase este estudio no ano 1800, aproximadamente, 1877-78, ca morte do poeta Francisco Añón, o galego máis, o outense máis recordado, máis insigne, tal como se demostra ao largo de todos estes 100 anos. É dicir, unha cousa é o abandono institucional que houve, outra cuestión é que, efectivamente, tanto desde máis alá, alén mar, na Río da Plata, se acordaban, efectivamente, dele, a Unión de Residentes de Buenos Aires, e tamén intelectuais vinculados ao galeguismo e ao nacionalismo aquí. Entón, Añón é unha persoa que está presente sempre aquí. Partimos dunha época da restauración borbónica na que o sistema político en aquel momento que digamos, estaba de moda, producido de algún xeito no Estado, pois era o sistema caciquil propiciado pola implantación do sistema liberal, non? É dicir, a alternancia política entre liberais e conservadores, que viñan sendo unha cousa moi semellante, pero, curiosamente, non sei por que se chamaba, algún mestre que eu tuve de historia falaba da alternancia pacífica de partidos, non? Cando realmente na práctica non era así. Aquí o Concello de Outes, se vos fixades ao principio, falaba de episodios salpicados de violencia e como mostra vos vou dar un dato, non? Vou ser moi breve, porque non quero contar o libro todo, que quero que o leades e que despois, cando o leades pola calle, que leades unhos leades se necesito, non? Pero, por darvos un dato, bueno, o caciquismo estaba institucionalizado, é dicir, non era o xeito de gobernar, as persoas que estaban gobernando baixo ese sistema ignoraban totalmente a masa popular, porque o propio sistema así o facía, e as persoas influentes eran as que se introducían. E isto era, cuidado, isto era sabido tanto por liberais como por conservadores. Para ganar unhas eleccións ou para ter e poder ganar unhas eleccións votaban mal daquelas persoas que efectivamente tiñan, non? Aquelas persoas, porque na súa condición social, polo seu poder económico, etc., pois podían exercer esa influencia para ganar unhas eleccións. Ainda así, o pucheirazo, a violencia, os sopapos, as agresións, estaban a orden do día. A cárcel, por amaños electorais, polo fraude, tanto de secretarios, como de alcaldes, como de concelleiros, etc. É unha época salpicada totalmente, e como digo, non difire para nada de ningún concello da comarca. Os iba a ler unha nota de prensa moi curiosa, non? É do ano 1897 e di o seguinte, el Eco de Galicia, 30 de marzo do 97, non? Los presuntos autores del delito cometido con la explosión de una bomba de dinamita en casa del alcalde de Outes ingresarán en la cárcel de Santiago. Isto é un exemplo do que acontecía, non? Tamén había xente que efectivamente loitaba contra este caciquismo, non sabemos con certeza, eu polo menos non o defendo de momento, se se pudera tratar de un atentado anarquista, penso que non. En todo caso non deixa de ser un atentado político, porque a persoa a que iba dirixido efectivamente era un político, e que non cabe duda que é produto evidentemente pois da injusticia social que había naquele momento, non? Ben, isto no que atinxe pois esa primeira etapa, non? Hasta aproximadamente os anos 20, donde aí xa estas persoas da dereita, por dicir de alguma maneira, estes caciques, familias de caciques, que intentan controlar o poder, fundan a Unión Patriótica baixo o poder de Primo de Rivera. Aí é cando xa se lle dá forma, por algún xeito, aos inicios da dereita aquí no Concello. O primeiro alcalde baixo as siglas desta organización política foi Domingo Romero, que era un contable do Concello de Roda, de Goa, concretamente, e teño que dicir e destacar aquí unha cousa, porque sorpresas na vida, non?
Nesa reunión na que se funda a Unión Patriótica están presentes, entre outras persoas, o que foi o último alcalde republicano de aquí de outros, don Enrique González. Non quero dicir nada, mas todo o debir que aconteceu posteriormente, é dicir, ya desta injusticia dentro da opresión da dereita dos caciques, surden a final dos anos 20 pois, organizacións sociais, culturais, casinos, centros de debate, onde a tertulia política e onde o contraste de opinións era habitual, e había, efectivamente, pois, pouco a pouco, arraigamento do movimento sindical e chegou a haber, aquí, no Concello, cerca dunha dúcia de organizacións sindicais, desde os famosos sindicatos de oficios varios de ideoloxía socialista, socialismo da queda, despois, mesmo da CNT, así como militantes do Partido Comunista e de outras organizacións de esquerda. Unha organización que tuvo moitísima influencia no desenvolvemento social sindical, que aquel momento foi unha organización que se chamaba La Fraternidad, que víades ese edificio aí, no que, casualmente, pois, tanto xente da dereita, da extrema dereita, como da esquerda, estaban metidos nesa organización. Como había, efectivamente, un interés tremendo por controlar todo, non? Entón se metían todos, e claro, despois veo o que veo. A sociedade do Estado español se radicaliza, se aceleran os sucesos con enfrentamentos en todo o Estado, concretamente co asesinato de Carlos Sotelo, o 18 de xullo se produce o levantamento militar, e aquí acontecen, pois, determinadas accións de resistencia que culmina con represión, con asesinato, con fusilamentos, etc. Xa digo, eu procuro ser, neste tipo de temas, o máis objetivo posible. Todo o mundo sabe que eu teño a miña ideoloxía, pero aquí, evidentemente, como non podía ser de outra maneira, aviso a parte, e poño todos estes datos a disposición de que nos queira ver para que eles mesmos xulguen, se queren, que alguén a vean, estes feitos. Non é o meu objetivo ese. Bueno, instalado a etapa franquista, baixo un modelo político-social denominado nacional-catolicismo, no que a Iglesia e Estado conforman un binomio presente ou omnipresente prácticamente durante esos 40 anos. Cualquier acto civil ou político está presidido ou ben pola Iglesia ou ben por a representación do réxime franquista aí, desde a festa da Bandeiriña, desde as procesións, hasta a festa do Barro, etc. Hasta un pouco de apertura que se produce no ámbito cultural, con moitas reservas. No ano 66 se celebra o Día das Letras Galegas a Francisco Añón, e esa última imaxe que viedes no vídeo, os digo de Calé, é dunha protesta que houve en Cee, liderada por un cura nacido aquí, en Outes, concretamente de Tarás. Don Antonino liderou o movimento social de civil ali, acompañado en aquel momento por algunhas das persoas que estaban presentes aquí, se non mal non recordo, Paco Quintana, me ten falado daquelas aventuras, Rafa Mouzo e outros compañeros nacionalistas da zona. Quero dicir con isto que as persoas cas que eu falei para unha vez que recopilei información e tal, hai un dato, un tema moi empreñado na foto que saleu aquí, porque me emocionou, porque chorou cando me contaba, que é o caso de Vicente Vázquez, que era o secretario do CNT, do sindicato de sarradeiros do CNT, anarquista, era moi xoven cando sucedeu o 18 de xullo, estuvo presente naqueles feitos, pero ele se emocionou non por iso, senón porque quizáis sabendo da súa condición política, ainda que en principio non tomaron ningún tipo de represalia inicialmente contra ele, si no ano 37 foi mobilizado a batalla do Ebro, pero para pelear en contra dos seus. Iso non foi, penso que non foi casual. El choraba porque dicía que lle obligaban a facer auténticas barbaridades. Bueno, eu me emociono porque o conocín personalmente e me dou
un sentir, non, de que, a ver, a historia nos condenou de algún xeito a ter ese tipo de comportamentos. Dire que non tuvo represalia, pero estaba convencido de que o que lle fixeron foi precisamente por estar afiliado ao sindicato anarquista. Ben, perdonádeme o lapsus, non? Pero, bueno, é motivo porque é motivo, creo que, para quen o lea aí, de finos de outros, que vai a ser, se ides ver aí nombres, se ides ver persoas que contan, efectivamente, as súas experiencias, as súas vivencias. Eu a estas persoas quero agradecer a todos, os que xa non están, alguns faleceron, os que viven, entre eles tamén ao que foi o último alcalde da etapa franquista, Gonzalo Pérez Villaverde, que amablemente me recibeu na súa casa, me puso toda a súa disposición e comenta un pouco a súa experiencia na política. E con esas declaracións, visto o tempo, e pasado moitos, chegamos a entender, efectivamente, que as cousas moitas veces non era como nos contaron, non era como nos dixeron, ou tal. E eu creo que isto é a grandeza de facer historia, de contar coa opinión de todos, porque entón, efectivamente, non tería sentido, estaríamos facendo solamente unha parte desa historia. Ben, eu non teño... Podía contaros moitísimas cousas, moitas anécdotas, moitas cuestións relacionadas con experiencias de todo este tempo, pero non quero ser pesado. O que quero é que aqueles que teñades a ben ler o libro disfrutedes, que me perdoedes, que me sabes que pudera a ver, e se me vedes pola calle, en todo caso, e por algún día podes tirarme as orellas, aí estaremos. E por demais, nada, moitas gracias a todos e a todas, que disfrutedes con este traballo.